Benvindas, benvindos a Roda das Curandeiras, herbalista ao microfone. Neste terceiro capítulo imos falar de ervas máxicas, ervas de San Xoán. E tamén de outras tradicións asociadas á celebración deste santo, que é a celebración do lume novo, a celebración da luz. Para isto, fun falar coas veciñas e os veciños de San Xillao, na parroquia de Xunqueira de Ambía, un lugar moi fermoso, coroado por enormes penedos, e un lugar moi especial, porque nun tempo lonxano, nun destes penedos partidos a metade por un lóstrego, apareceu o santo ao que son abogosas, San Xoán. Falaremos das ervas que se utilizan en San Xillao e de outras receitas e ritos milagreiros que nos axudan a tirar o mal fora das casas, a evitar que entre o demo, que nos acosen as bruxas, que nos afecte un mal de ollo ou que nos caia en riba un raio. Imos falar con palabras máxicas, nunha linguaxe en que hoxe se fala en poucos lugares coa beleza e autenticidade que o fan Elena e as outras veciñas e veciños de San Xillao, a quen estou profundamente agradecida por partillar comigo e con esta roda das curandeiras esta sabedoría. Comezamos. Xa como apareceu ali abaixo, son os penedos. Os penedos Comezos de arriba, está aberto ao medio. Estaba ali, a historia do San Juan aquí. Aínda que a día de hoxe circulen por aí moitas receitas que pretenden ser estándar, que pretenden ser padrón, que pretenden ser as receitas verdadeiras para preparar a auga da noite de San Xoán, para preparar o cacho, o meu consello para estes días é que preguntedes ás vosas aboas, ás vosas viciñas, pola receita certa, pois esa será a única con acción milagreira para vos. Deixar morrer no esquecimento a variedade de fórmulas que se desenvolveran en cada lugar, en cada parroquia, en cada comarca do país, para abrazar fórmulas aprendidas no silencio e na soidade dos ecrás, é estúpido porque esquece que a fonte desta tradición é a oralidade, aprendida de xerazón en xerazón, e que é preciso tentar desconectármonos das formas e da linguaxe racional para poder fluir coa maxía e coa fe propias da religiosidade popular do noso povo. Normalmente había novena neste tempo, non? Entonces, o día da novena, pois, a mellor era as 8 da tarde. Pois esa había que coller as plantas. Ao acabar a novena, dicían os vellos, hai que traer as plantas, entón tiñamos que ir a coller aquí para todos. E claro, para un, según houber o sabugueiro moitas veces, a flor, hai que buscalo, algunha vez fomos a Rosemporil. Ese mesmo día deixalas a noite deixalas ao rocío. Flor do sabugueiro, sabugueiro, sabugueiriño, canto nos preocupamos porque non nos chegas a San Xoán? E será porque o mundo está aquecendo? Ou será que sempre fuches tan sagrado que te quixemos coroando o ramo, aínda que te tivésemos que ir procurar lonxe? Se queremos sabugueiro, Sambucus nigra, como remedio, grande remedio para as enfermidades que cursan con febre e grande remedio para os ollos, entre outras cousas, fica claro que non podemos aguardar a San Xoán para apañalo, porque a esta altura xa quase non imos topar flor. E as flores que fican para entón son as que imos carregar de maxía na escuridade da noite máis curta. As ervas non perdían a súa tradición. O sabugueiro era o primeiro, sabía que coller por todo o pueblo. Porque se non había sabugueiro, había que ir onde fora. Pero o sabugueiro collíano, o estralote collíano, a manzanilla tamén. Pero a manzanilla nos botamos aquela. O hipérico tamén, ás veces non había tan florido, iba máis... Este tamén, o fiollo tamén lle botaban. A malva tamén. E as rosas. Botabanlle rosas porque dicían que cheiraba ben. Pero bueno, había sempre desas silvestres que cheiran. Sí, as silvestres, mas o resto que onde nas plantas había moi pouquinhas ou ningunas. Sí, as rosiñas tamén lle botaron sempre. E pois a tradición é que a deixas ao rocío, fora, ou sea, onde lle deben o rocío, e antes de que colla o sol tens que guardala dentro. O sea, metela dentro para te lavar e para... Porque dicen que unha vez que lle dá o sol, pois que non fai o mesmo efecto. 7 ervas: a malva, o hipérico, as rosas, o sabugueiro, o estralote, o fiollo e a manzanilla. Pero ollo, que manzanilla? Porque en San Xillao, como en moitas outras zonas do sul do país, manzanilla non é matricaria como mila,
como a manzanilla que tomamos cando compramos un sobre para infusionar, senón que manzanilla é Aquilea millefolium, que é unha erva silvestre de flores brancas, de follas moi recortadas, de aí o seu nome millefolium, con unhas indicacións ás veces similares ás de Matricaria camomila, que nas nosas latitudes só teremos se a cultivamos, mentres que Aquilea millefolium acéndese como estreliñas nos nosos lameiros. Erva dos carpinteiros, oficio de cortes e mazadas, recebe o nome clásico Aquilea millefolium, por Aquiles, mítico guerreiro da Ilíada que curaba as súas tropas con esta erva. Xa nos dan os seus nomes, Aquilea e carpinteiros, pistas dabondo para saber das súas cualidades como remedio. Mas tamén a súa pose erguida nos fala dun remedio rexido por Marte, gobernador do fluir do sangue no corpo. É aquí a contradición. Grande debate entre os astrólogos médicos de toda a época. Será Marte ou será Venus quen inflúe nesta erva? Porque se recebe popularmente tamén o nome de manzanilla é porque é afamada como remedio para as mulleres, para aquelas que sofren de conxestón e inflamación uterina, de sangrados excesivos, grande remedio para os miomas acompañados de moito sangramento vermello e fluido, e tamén por aquelas outras características calmantes e digestivas que asimilan a matricaria, que é popularmente tamén coñecida como manzanilla de Castela. Ese non é Marte nen é Venus, ese é a súa conxunción. Porque é erva dos carpinteiros, dos soldados e tamén da rula e manzanilla, e todos eses nomes fálanos de matices diversos que en confluencia resume de xeito fabuloso a herbalista Elizabeth Brock, quen diz: a Aquilea non é tanto unha guerreira quanto unha activista, unha lutadora pela xustiza, unha militante que usa a cabeza e o corazón. A erva dos carpinteiros, a manzanilla, ten un intelecto frío, un humor irónico, mas tamén é implacável. Ela concentra a mente, acaba co lerchar, usa a súa bagaxe e intelixencia como armadura. Ela ten unha enerxía práctica e unha lingua afiada que ofrece protezón por medio do intelecto ou da fala. E toda esta forza máxica está na auga de San Xoán cando está nela a manzanilla, que ademais, como na auga de todos os días, limpa a cara de grans. Eu acordo que miña nai collía e puña as ervas, e logo collías e colgabas por nunha corte dos porcos ou das vacas, para que non lle dera ningún mal aos bichos. E logo regaba as plantas con elas sempre. E estas ervas dicen que tens que telas escondidas, que é como os escapularios que se lle traía aos rapaces. Non trago, tamén hoxe. Pero telo escondido sempre, dicen que non se pode ter as vistas, senón que non fai efecto. Eu tiño que non nos catador. Estralote bonitiño, cantos nomes metes? Billy Croque, Al Croque, Abeluria, Abrula, Baloco, Borleta, Croque, Milicroque, Estalote, Dedaleira, Seoane, Chopo Negro, San Xoás e Digitalis purpúrea como nome botánico. E recentemente canta difamazón, que xa non deixan as crianzas brincar contigo por se envenenan. Quen vai estoupar as túas flores? Quen vai ollar os abesouros chuchando nelas? Señores das cidades, onde os bambáns están sobre plástico e cimento, deixen as crianzas descubrir a fermosura do estraloque, preocúpense coas horas que botan frente aos telefones, que iso sí que envenena, e colóquenas nas súas xanelas, nas noites das bruxas, como protección frente a un mundo no que a beleza nos dá medo. E o estralote e o piorno fano. O piorno, o amarillo. Polo para que non che entre a mala leche, a mala de o amarillo. Sí, o amarillo. Sí, o estralote e o piorno, sí. Na noite de San Xoán hai que fuxir do cemento. Hai que ir danzar onde as bruxas, nos lameiros, e bañarse no orballo da noite. Despidas, os corpos nus, a escuridán da verbena, corpos que procuran protección, desexo, amor, paz e cura. E tamén o que facían, que iso contaba a miña nai, precisamente onde apareceu San Juan, que é nun lameiro que hai aí abaixo do fondo do pueblo, dicían que se tiñes unha enfermedade da piel,
Pois que ibas ao Rocío do San Juan e que te bañaba no Rocío. Non te ve nadie, porque tiñan medo que os vienes. Tiñas que te facer o baño espido no Rocío, nas ervas. E dabar voltas no lameiro hasta que te mollabas co Rocío. E valeulle, o tio irmán. Valeulle. El, de feito, tiña uns veranos que aquilo era increíble. Sí, Agora ten na marca, pero tuvo muchísimo tempo. E hasta que lle fixo caso, eu penso que non lle pasaron na vida. E na noite máis curta somámonos as forzas do ceo para vencer a escuridade. Acendemos lumes, máis grandes ou máis pequenos, e co lume purificador deixamos atrás os pesares e as penas, as preocupacións e a enfermidade. Lume novo, novo ciclo. Arda o mal, saltemos en ollar atrás. E contan que na capilla agora temos arreglada, que está, pero no medio e medio ten unhas pedras negras e facían a lumea da fogata dentro. Dicían que queimabas o malo, o sea, escribes o malo e queimalo ali, a ver se para no siguiente. Eso é o que din, E ali dicíanos que cada un que escribía o que eso e que botaban o lume na fogata. Pois saltaban creo que 9 veces. Saltar 9 veces hacia o mismo lado. Non podes saltar para atrás. Aínda falamos moitas máis cousas en San Xillao que fan desta noite de San Xoán unha noite chea de misterios e maxía. Vou vos deixar cos audios que poden resgatar deste primeiro podcast da Roda de Curandeiras feito neste formato de entrevista con unha equipa de son un pouco precaria e moitas cousas por aprender, mas estou moi contenta desta experiencia e moito agradecida ás veciñas e veciñas de San Xillao. Obrigada pola vosa partilla, obrigada pola vosa sabedoría e o voso tempo. Desexo vos un San Xoán ben meigo e sen meigas. Obrigada por todo. Saúde e terra. E faz o presente na noitesa e ben o presente sin levadura. Un agua e fariña sola e fai presente. E eu ainda estou facendo, pois. Hai anos que non me acordo, pero cando se me acordo, fago. Antes sacábase moito a roupa que tiña boa de cama, por exemplo, feita a mao. Deixaban as porque dicen que non as picaba a polilla. Entonces deixábase de por a noite, pois quedaba hasta pasar a procesión. A cousa é que non salga o sol, porque o sol é bo, que dicía nosa Benita que bailaba o sol, por as mañás fartábamos de mirar o sol. Eu tamén, a min chamaime todo. Tes que ver o xusto salir. E é verdad que ten unha mancha bailando nil. E é verdad, faceino, se o vedes o sol claro, colle algo, pon as gafas de sol e mira-o. Pero ten que ser cando salga, porque se miras así, bailache todo, tamén che baila hoxe.